Segundo os datos publicados polo Instituto Nacional de Estatística, 2024 ten sido un ano excepcional en termos de migración e retorno a Galicia. Así, segundo a Estatística de Migracións e Cambios de Residencia de 2023, publicada onte, Galicia experimentou un saldo migratorio positivo de 25.738 persoas, unha das mellores cifras de toda a súa serie histórica, continuando ca tendencia dos últimos anos, nos que Galicia gaña poboación grazas a todas esas persoas que deciden residir na comunidade. Este saldo favorable inclúe tanto o movimento migratorio con países estranxeiros, que sumou 23.337 persoas, como a co resto das comunidades autónomas de España, con 2.401. Ademais, 2023 marcou un fito importante para a comunidade galega, xa que por terceiro ano consecutivo acadou unha cifra histórica de retorno. Un total de 8.459 galegos e galegas decidiron voltar a Galicia desde os seus respectivos países de residencia, elixindo a súa terra de orixe para asentarse de novo. Este aumento no número de retornados acompáñase dun significativo incremento no total de persoas que optaron por trasladarse a Galicia desde o estranxeiro en 2023.